primaria. Esta alta secundaria. 21A en primaria. Carmen Tomás, o primero en negociar. Carmen Tomás, o primero en negociar. Vamos a recortes de profesorado. A Consellería de Educación ven de anunciar que o curso actual comeza con normalidade e nos efectivamente afirmamos que é certo. Ca normalidade dos recortes na educación, ca normalidade dunhas aulas saturadas nos medios urbanos e reducidas e suprimidas no ámbito rural, ca normalidade dun profesorado que despois de 10 anos sigue sufrindo recortes da Xunta de Galiza, cun horario que non se nos recupera como se pode facer xa actualmente sin ningún tipo de cortapisa por parte do Goberno Central. O profesorado galego está farto dos recortes desta última década, o profesorado galego está farto de impartir docencia nunhas condicións que non son as axeitadas, está farto de impartir afins. A día de hoxe, máis do 50% do profesorado con destino provisional imparte materias que non son da súa especialidade. Seguramente, por volta dos 2/3 de todo o profesorado de secundaria está impartindo afins, aumentaron as itinerancias, está aumentando a precariedade, hai profesorado interino e sustituto que ten que abandonar os postos de traballo e engrosar as listas do paro, por tanto, é unha situación que hai que pórlle remedio. Ese remedio pasa por iniciar unhas negociacións que ten que partir da Consellería de Educación. A Consellería de Educación négase a iniciar negociacións para a recuperación do horario lectivo. A recuperación do horario lectivo non só é un beneficio individual para cada unha dos e das docentes. É tamén un incremento de postos de traballo e é tamén unha mellora nas condicións nas que partimos docencia. Por lo tanto, cando falamos de que precisamos recuperar o horario lectivo que tiñamos antes de chegada de Núñez Feijóo ao Goberno, non estamos só reclamando con todo dereito unha mellora nas nosas condicións particulares de traballo. Estamos reclamando unha mellora na calidade educativa e estamos reclamando un incremento de postos de traballo. Por tanto, non descansaremos nesta porfía e faremos todo o posible para obrigar a Consellería de Educación a que cumpra o seu papel e negocie a mellora das condicións do profesorado.